Qual é que achas que vai ser o futuro para si, o futuro da fala? Perdão? O futuro da língua, da sua língua. Aí creo que o futuro temos que garantizalo nós. Porque por moito interés que haya en estudiosos, en que esta zagala saque as súas conclusións do que está estudiando tú como profesora ou ela, os primeiros que nos temos que procurar de iso é pois, intentar transmitirlo aos fillos e demais. Creo que se as institucións se preocupan, ya está declarado como bien de interés cultural inmaterial por la Junta de Extremadura, se pone en medios, pues podrá, bueno, a gente un millón le da más importancia ahora, antes se hacía de una manera natural a transmisión y ahora a gente ya tiene conciencia de que es una riqueza cultural que tenemos y que nos diferencia de los demás, ¿no? Nunca lleguemos como los catalanes de querer ser independientes, pero bueno, cualquier día pedimos una república y ya está. Pero aí creo que o futuro va a ser bo, porque a gente le interesa e aí creo que máis que nunca, pero que a ver si en vez de enzarzarse en polémicas de si nos tiramos por a vía de máis cercano ao portugués, que si nos solo queremos atar, que se poñan de acordo e que haya unha maneira escrita que, aí, por exemplo, podo poñerme a escribir, pero se o escribo é traducir o que falo ao castellano. Non me parece tan descabellado acercarlo un pouco aos orígenes aos portugueses, pero sin que sea portugués. Iso é unha humilde opinión, quizá influenciado un pouco influído por Antonio, pero que veo razonable o que él dice, non? Pero bueno, quizá tamén haya para facilitarlo e para que o aceptemos todos con máis naturalidade, pois tamén, bueno, se hai que ceder un pouco e non ser tan iso por un lado portugués, non sei, os estudiosos que nos digan que quero aprender a escribir, que non sei. E he falado toda a vida e he estado, pois iso, nunha familia que sí se ha falado moito e con un vocabulario amplio, pois bueno, han sido gente de aquí e demais e non metido influencias, e entón, pois, me gustaría que iso. Pero sí, creo que non vai a desaparecer, o que se van a perder en moitas palabras. Acho que há unha diferencia, claro, moito grande entre os máis novos e os... Sí, a gente joven vai perdendo. Aquí en Valverde se dice, para dicer un pimiento, se dice axín, e ao millor já eles dicen un pimento, e ao invés de dicer un castelo ou castillo dicen, non, dicen o castillo, de dicer un castelo, claro, e si, sí, hai certas cousas que se van, e non por a propia influencia que hai de que sei, aí digo, bueno, dame un sándwich, e já o digo tamén en Valverdeiro, non? Mas se eu te perguntar agora para acabar, qual é a sua lingua materna? A miña lingua materna é o Valverdeiro. Sí, sí, sí. E é com ela que se identifica? Sim, sí, sim, sí, me identifico e não tenho problema. Sim, sí, sim. Sí. Obrigada. Bueno, uma graça.